A vosotros parece normal que lle ladre aos cans. Espectacular o can. O psicólogo canino. Como está o husky. psicólogo canino da cabeza, Octavio? Estará hoxe con nós tamén, pero antes imos presentarvos a un fenómeno, José Bermúdez. Moi boas tardes, José. Hola. Que tal? Ben. Como estás? Ben, moi ben. José Bermúdez é un fora de serie, 11 anos. 11 anos. E xa é un empresario, xa tes unha pequena empresa, verdad? Bueno, tampouco así, pero bueno. Estás empezando, Empezo. Por eso Él ven aquí para promocionarse. En que consiste isto de... É para pasear cans, non? Sí, bueno, cuidar aves, pasear cans... Como cuidar aves? Pero que ten aves na casa? Bueno, que tenas na jaula galiñas ou algo. non. Bueno, se van un par de días, podo cuidar algún animal que teñan, bueno... Estilo periquitos ou loros ou así. Sí, E ofreceste para cuidar dos animais ou ir a pasealos? Bueno, pasealos, que, bueno, con 2 animais quedarme un día ou 2 se van para un sitio. Como me pasou a mí polo Nadal do 2019, que fora para Madrid de vacacións. Ah, sí? E non tiñamos onde deixar o can, porque en Vilalba non hai ningún sitio onde deixar os cans. Tu vives en Vilalba? Sí. Moi ben. Entón tuvémola que levar, que é iso que non queríamos, porque no camiño vomitou non sei cantas veces. Foi en coche de Vilalba a Madrid? Sí, que son... Foi hasta Lulú? Sí, que son 5 horas ou 6. Bueno, ela era pequena, tiña 5 meses, 7 meses ou así. E tú deuche pena que sufrira tanto, claro, no viaxe. Xa, bueno, como non tíamos onde deixala, logo cando volvín, eu pregunteime, bueno, aquí non hai naide que faiga ese traballo, entón eu podría o facer, non? E aparte que xa, bueno, me gustaban moito os animais desde antes, por eso tamén pensei, non? E nada, iniciei. Tú bicho mercado, aí bicho aí oportunidade de negocio, claro. Bueno. Claro, tú agora estás en Vilalba e a xente que lle pase como a ti, que teña que viaxar e que quere deixar os animais, pode poñerse en contacto contigo, non? Sí. A empresa chámase Patitas Express. Express. Bueno, patitas por, obviamente, que son casa ou animais. Sí, aí... Express porque vamos a buscar o can á casa ou esas cousas. Ah, vale. A ti chamante, tú vas á casa, colles o animal, lévalo... Levo e fago que me pida o dueño. Non, oye, pero aparte unha historia moi bonita, un rapaz con 11 anos, novo emprendedor, con iniciativa, ve oportunidade de negocio, lanzas aí, e aparte unha idea que ve do outro lado do charco, o sea, ten todo isto. Como do outro lado do charco? Sí, que cho conte, José Daniel, claro, isto naceu, vouche expedición en Caracas, non? Sí, 8 horas, hasta Madrid, polo menos, que, bueno... En Latinoamérica, casi... Pero tú vivías en Venezuela? Sí. Anda, isto non sabía eu. É que ten 11 anos, pero pode ter 29, tranquilamente. Pero tú onde naciche entón? Aló. Ah, tú naciche en Venezuela? Sí, vivín hasta os 9 anos. Hasta os 9 anos. Que levo 2 anos aquí en Galicia. E que che parece isto? Bueno, pareceme ben, a min gustame moito Galicia. E en Venezuela vivías nunha cidade ou no campo? Sí, non, nunha cidade moi grande, un pouco máis grande que Madrid igual. A capital. Caracas? Sí. Aló, bueno, vivíamos aló. Pero ali non había animais, ou sei? Home, sí, bueno, sí, moita xente tiña mascotas. Bueno, a miña tía vivía nun sitio un pouco polas aforas. Bueno, aí a xente tiña máis animais, eu tamén vivía un pouco polas aforas. Bueno, a xente tendía moito a ter cas, gatos e aves, non? Bueno, por eso tamén, non? Eu vivía nunha casa grande e por eso podíamos ter animais. E a túa tía foi a que empezou así, paseando animais. E tú recollía animais ou que? Non os recollía. A ver, a xente que vivía no seu edificio, había moita xente que traballaba todo o día ou había outra que era moi maior que non podía pasear os cas, ela simplemente pasaba, facía ese traballo. Eu acompañaba e axudaba e encantaba, me gustaba. E agora veuche a idea de aí tamén, claro. Eso. Tamén. Mira, e se a xente ahora, eu que sei, unha persoa por Villalba ou por cerca, e dice, pois me interesa a min porque teño que facer unha viaxe ou teño que xecar, como se pon en contacto contigo a xente? A ver, puxemos algúns cartéis en Vilalba que poñen o número de teléfono ao que poden chamar, bueno, xa chaman. Debías ter, xa que meteras en internet Patitas Express e que iso salira a túa empresa, porque canal de YouTube sí que tes. Sí, pero, bueno, non é de animais, É de Fortnite. É de videoxogos? De todo. Xogas ao FIFA? Bueno, xoga. Non. Aquí xogas ti? Bueno, ao Fortnite, ao Minecraft, a das veces ao FIFA... E coi son moi malo. Ti que tal lle das ao Minecraft, Roberto? Ti ao Minecraft? Como te ves, Roberto? Bien, máis ou menos, non?
No, teño estado ali algunha vez. E dache para estudiar todo perfectamente, non? Tú estás en sexto de primaria. Sí. Como estás sendo o cole este ano, José? Como? Este ano un pouco raro, digo, polas máscaras, Sí, non? xa. Coa mascarilla todo o día, Dios. A que hora entras tú no colexio? A ver, entro ás 9:30, acabo, bueno, eu como vou ao comedor ás 3 e pico, media ou por aí. Ás 3:30 acabas. Sí. E os recreos como son agora? Bueno, son media hora, algo cortos, pero bueno. E como estás cos compañeiros? Podes estar con eles xuntos? Sí, bueno, cos da miña clase, o sea, por exemplo, con outro sexto, bueno, con B non... Só os da mesma clase? Sí. E podedes xogar ao fútbol hoxe? Sí, bueno, ás veces cando toca pista de fútbol, bueno, Pero no recreo non? non. Bueno, antes, pero xa non, porque era un desastre. Cando xogamos ao fútbol nun sitio tan pequeno, porque o patio non é que seña moi grande, está dividido en moitos espazos para os cursos, para que haxan distancias e eso, entón non podíamos ter o balón nun sitio pequeno, pero en cambio na pista de fútbol xa é distinto. Cantos sodes na túa clase? 21. 21. Bueno, pero hoxe estás acostumbrado, non? A máscara, todo xa... Sí, no. bueno, sí. No, A todos a fai un. Oye, pois mira, xa que estades de Ponte agora, que vades ter unhas pequenas vacacións hasta uns días, digo, como logo... Como vacacións? Teus antigos teñen vacacións? Tedes Facedes vacacións? Ponte, non? Sí, o Ponte. Te acorda do colexio Ata xa? o mércores, bueno, sí, ata volvemos mércores. o mércores. Home, polo menos, xa que levan aí sufrido todo ca máscara aí portándose como campións, polo menos unhas vacacións, benlle ben. E que logo vai vir Octavio Villazala, que tamén conócelo, o noso experto en animais, o noso psicólogo canino. Bueno, non é experto en animais, pero ten moito. Bueno, fala de vive desto, vive de falar de animais, É Lulú, non? Lulú, Sí. esta pequena. Sí. E aparte, Octavio, pode dar algún consello así para adestrar os cans? Ti telos adestrados algunha vez? Bueno, teño un pouco... Bueno, a min dixéronme que tiñas moi ben adestrado que pode facer cousas Lulú, eh? Sí. Sí. Bueno, por exemplo, algo que me vale moito é que pola mañá, en Vilalba que fai moito frío, que esta mañá estaba nevando, bueno, que fai moito frío aló, ela está na galería, ela durme na galería, por atrás, e métese moito frío, entón eu levo para a habitación para que dorma quentiña. Na cama. Entón, pola mañá, sobre as 9 ou así, quere facer as necesidades. Entón, ela ládrame, bueno, acostumbrei a que me ladrara eso, para que eu lle abra a porta, vai hasta a galería e fagalo as súas necesidades. Tú xa sabes cando ladra, xa sabes que ir facer as súas necesidades. Pero, por exemplo, ela nunca fai nada na habitación, o sea, non destroza nada, non... Pórtase ben. Educada, Pórtase ben. chapó. O sea, teleeducada, Sí, señor. educache ti, non? Fíache ti, bueno. ves? Bueno, o de ladrar xa non tanto, pero, bueno. Bueno, pero se estamos hoxe vendendo burra, vamos de No, diso no, logo. porque dá confianza para que che deixen... Ten que coller confianza, senón... Para que che deixen os animais. Podemos dicir, José, as tarifas de precios ou non hai tarifas de precios? Sí, bueno, non me sei moi ben ese Negociable. tema, sabe o miña mãe. Bueno, Espero que está aquí. Según a persona, según un coche que teña, pedirlle máis ou menos. Que? Bueno, depende que de ir. cuántas horas eso. É moi depende de cuántas horas. E tamén de como se porta o can. Bueno, Supoño, que non é igual un eso mastín cun caniche, non? Pasear un Bueno, bicho así grande... no, solamente cas pequenos e medianos, grandes non, home. No, veo a Octavio, Sí, e... cheiroulle Xa veo que anda por aí Octavio, Octavio. Entre eles conócense. Entre eles conócense perfectamente. Pois eso, logo facemos así un adestramento con Lulú e máis con Octavio, pareteche? Por eso que eu quería Facemos máis tamén, adiante. por eso que eu tamén quería unha clase de adestramento, porque tampouco é que teña moita experiencia, tampouco é que... Como as tres Con 11 anos, claro, é normal, vamos, xa. Tú que queres Teño- cando Por- se... bueno, a ver, quero sí, claro, porque non teño moi controlado o tema dos ladridos, e ao can de arriba ladralle todo o tempo, que ás 3 da madrugada ponse a ladrar, e logo esta ladra, no, o can de arriba levántase ás 3 da madrugada, o veciño, no? E o can da veciña. E entón, esta empeza a lle ladrar porque non sei, non lle gusta, non lle ten confianza. Claro. Bueno, E ladran entre eles e monta unha novena sinfonía, claro, cada día. xa. Bueno, onte sobre as 2 da mañá... Pero que fai o veciño ás 2 da mañá desperta? Ai, non sei que fai. Non sabemos o que fai. Que chama o veciño, que queremos saber que fai ás 2 da mañá. Entón, que queres ser de grande? A ver, ou veterinario ou rescatista de animais, que tamén molame moito que vexo pola tele. Home, rescatista da patrulla canina, home, eso, cuidado. Home, molaba, Que era o rescatista de O sea, animais. vexo programas de xente que rescata animais, cas que se quedan
atrapados, bueno, que fan os peludiños que son a organización de Villalba que rescata animais. Os bombeiros tamén teñen que rescatar animais e facer cousas, Oye, pois estamos pasando aquí moi ben con José Daniel.